Vou dar conta dos asuntos acordados hoxe na Xunta de Goberno. Os primeiros puntos ata o punto número 5 da orde do día son aprobación de licencias. O sexto punto é unha proposta do Concelleiro de Medio Ambiente de Sanduro relativa á aceptación dunha subvención que nos concede Pima Residuos 2017 do Ministerio para a Transición Ecolóxica. A subvención concedida de 46.371 euros, co que financiará parte dun proxecto de 111.000, case o 50% deste proxecto, que ten como obxectivo a implantación de illas de compostaxe comunitario, como as que actualmente hai no barrio de Galderas, Salgueiriños e Santa Marta. Será un proxecto que implante outras 10 illas máis en diferentes localizacións da cidade. Tamén financiará o mantemento destas illas, así como unha campaña de concienciación do compostaxe comunitario. A proposta número 7 da Xunta de Goberno de hoxe, a adxudicación do contrato do Servizo de Mantemento, Conservación e Mellora dos Espazos Verdes e do Arborado do Parque de Salgueiriños, un contrato que se sacou como reserva para centros especiais de emprego e que finalmente se adxudicou por un importe de 90.000 euros, 90.024 euros a Coregal Parques e Xardíns. A proposta número 8 da Xunta de Goberno é un inicio de licitación relativo ao arranxo de 2 vehículos do Servicio de Extinción de Incendios e Salvamento do Concello de Santiago. En concreto se trata do vehículo de autoescaleira e do primeiro rescate, vehículos que teñen bastantes anos, e con esta licitación o obxectivo é desmontar todos os vehículos, todas as pezas do vehículo e repasar cada unha das súas partes. Ten un orzamento de licitación de case 40.000 euros, 39.752,13 euros. A proposta número 9 de Xunta de Goberno é tamén unha proposta do Concelleiro de Medio Ambiente relativa a unha prórroga de contrato de mantemento que hai de suministro de consumibles de impresión para o Concello de Santiago de Compostela. Prorrógase o contrato coa empresa Francisco Arenas Ramírez por un prazo dun ano ata 1 de decembro do 2019 e por un importe de 17.091,22 euros. A proposta 10 de Xunta de Goberno é unha proposta tamén, bo día, é unha proposta tamén do Concelleiro de Medio Ambiente de adxudicación do contrato de servizo de radiocomunicacións Tranquín de Voz, que é o servizo que utiliza a Policía Local para comunicarse por radio. Adxudícase a empresa Talleres Electrotécnicos de Pontevedra por un importe de 78.625 euros. O punto número 11 da Xunta de Goberno de hoxe é tamén unha proposta do Concelleiro de Medio Ambiente relativo á autorización de diversas actuacións no contrato de servizo de mantemento do alumeado público, instalacións eléctricas dos locais municipais e instalación de alumeado ornamental. En concreto, contémplanse 3 actuacións: a reforma do alumeado público na parroquia de La Mascal por un importe de 4.799 euros, eliminación de luminarias tipo globo en diferentes puntos da cidade, que, como sabedes, son un tipo de luminarias que están obsoletas e que son moi contaminantes. En concreto, eliminaránse no barrio de Vite e tamén no Parque da Estila por un importe de 13.588 euros. E a sustitución de luminarias en carriles de incorporación, en aqueles carriles de incorporación que están nos accesos onde se actuou e se instalou o alumeado público a través do IDAE, como pode ser a Avenida de Lugo ou a Avenida da Coruña, pois nos ramales, nos carriles de incorporación que quedaron sen actualizar, sustituiránse esas luminarias por un importe de 20.000 euros, 709.
A proposta número 12 de Xunta de Goberno é unha proposta tamén do Concelleiro de Medio Ambiente relativa á aprobación do expediente de Servizo de Mantemento Avanzado da aplicación informática de xestión contable e orzamentaria Sicalwin, que suministra a empresa Aitos Solucións Informáticas. Acórdase iniciar o procedimento por un importe de 24.971 euros. Da proposta 13 e 14 son devolucións de fianza de contratos xa rematados. O 13 é a devolución de fianza do contrato de prestación do servizo de Rozas e a proposta número 14 é a devolución de fianza do contrato de conservación, mantemento e reparación de pavimentos en viarios municipais. A proposta número 15 é unha proposta da Concelleira de Igualdade, de Marta Lois, da aprobación do protocolo de colaboración para a organización da campaña 25 en negro contra a violencia, como se fixo en anos anteriores. Esta proposta, este protocolo que se asinará o próximo luns, adscribirase a él 102 concellos e 3 deputacións. E no caso das deputacións, co compromiso de asumir os gastos de materiais para os concellos máis pequenos. A proposta número 16 é un convenio nominativo co mercado de abastos por un importe de 10.000 euros. A proposta número 17 é a resolución dun recurso de reposición interposto por Vipeca Obras e Servicios contra a resolución do contrato que se aprobou no Concello pola execución das obras de construción dun aparcadoiro provisional no Parque Empresarial da Sionlla. Se recordades, o Concello resolvimos o contrato que inicialmente fora adxudicado a esta empresa e o Consello Consultivo a quen enviamos o ditame ditaminou favorablemente ao Concello coa resolución do Concello. Así que este recurso de reposición que interpón a empresa é rexeitado. A proposta número 18 é unha proposta da Concelleira de Promoción Económica relativa á convocatoria de subvencións de comercio para actividades de promoción e dinamización comercial. Son 3 as entidades que reciben as subvencións: Santiago Centro por un importe de 17.000 euros, a Asociación Enrede por algo máis de 2.700 e Compostela Monumental por 29.000 euros. A proposta 19 da Xunta de Goberno é unha devolución da garantía definitiva do contrato de instalación da pista de SEO na Alameda 2015-2016. A proposta número 20 da Xunta de Goberno é unha proposta da Concelleira de Acción Cultural relativo ás concesións de subvencións por mor das festas patronais en barrios e parroquias, subvencións, como sabedes, que son en especie para financiar ou colocar hinchables e outros materiais. Son 32 as entidades que se benefician destas subvencións, especialmente asociacións de veciños, con un orzamento de 24.000 euros en total. E as propostas 21 e 22 son reaxustes de anualidades nas subvencións que por primeira vez se fan no Concello este ano para axudas e apoios de actividades culturais. Por unha banda, unhas destinadas ao sector profesional e por outras para entidades sen ánimo de lucro. Revisada toda a documentación presentada polas entidades que se presentaron estas subvencións, compre facer reaxustes nas anualidades, a que eran as subvencións que afectaban tamén a 2019. Finalmente, na proposta número 21, que son as destinadas ao sector profesional, que daría un importe, un orzamento para o 2018 de 49.621 euros e para o 2019 de 50.278, antes eran 50-50. Na proposta 22, que son co mesmo obxectivo, apoio a actividades culturais para entidades sen ánimo de lucro, que daría unha distribución de 29.470 euros no 2018 e finalmente 20.500 no 2019.
A proposta número 23 é unha dación de contas do convenio de colaboración que todos os anos fai o Concello co IES Rosalía de Castro por un importe de 6.208 euros. E con isto remataríamos os puntos ordinarios da Xunta de Goberno e entrarían as urxencias. A primeira das urxencias é unha proposta do Concello de Educación para o programa de conciliación de Nadal. Aprobase esta proposta os días nos que terá lugar esta conciliación de Nadal, que será no CEIP, como todos os anos, no CEIP Monte dos Postes e no CEIP Raíña Fabiola. A proposta segunda das urxencias é o inicio de licitación a pasarela do itinerario peonil para a interconexión dos centros do CEIP das Fontiñas. Iníciase a licitación por un importe de 124.955,89 euros. A proposta número 3 é unha proposta de recepción de obras, de inicio de recepción de obras do aparcadoiro municipal na superficie da avenida de Ferrol. Como sabedes, aí financiamos un aparcamento con un orzamento de 110.000 euros e agora iniciamos os trámites para a súa recepción. A proposta número 4 de urxencias de Xunta de Goberno é unha proposta do Concelleiro de Educación para dar conta da prórroga dos representantes municipais, dos concelleiros e concelleiras da corporación que temos representación nos consellos escolares e nos centros docentes públicos. Prorrogamos a actual composición e a actual representación que existe agora, que foi acordada a principio de mandato, prorrógase ata maio do 2019. A número 5 é unha aprobación dun convenio de colaboración do Concello de Santiago coa Fundación Paideia e a empresa Electro Álvarez de la Sierra para organizar unha exposición no Obradoiro, que será unha exposición que se realice durante 10 días coas campañas dos diferentes concellos e administracións públicas realizadas estes anos vinculadas á campaña En Negro contra a Violencia 2015-2018. É un convenio de colaboración que non ten repercusión económica para o Concello, que tanto esta asociación como a empresa organizan. A proposta número 6 é unha proposta do Concelleiro de Espazos Cidadás relativa á revogación dunhas resolucións municipais sobre o aparcadoiro do Olvido. Decídese revocar resolucións municipais estimando parcialmente un recurso de reposición presentado no Concello, propietarios do aparcadoiro do Olvido presentaron o recurso para que o uso dos aparcamentos privados que hai a través deste aparcadoiro público non signifique unha contribución para toda a comunidade de propietarios, senón que en vez de que os gastos sexan comuns, pois se busquen outros procedementos de facer os gastos individualizados a través do dereito de paso. E o Concello pois acepta este recurso de reposición buscando unha solución a este conflito e poder poñer en marcha o operativo Aparcadoiro do Olvido, que, como sabedes, foi construído no ano 2002, que ten 20 e pico prazas públicas e que ata o momento non foi utilizado e que agora mesmo existe unha encomenda de xestión a TUSA, a empresa municipal que xestiona os aparcadoiros públicos municipais para o seu uso. A proposta número 7 das urxencias é unha proposta da Concelleira de Promoción Económica xunto co Concelleiro de Medio Rural para solicitar unha subvención á Deputación da Coruña, unha subvención nominativa, 120.000 euros, para o desenvolvemento do FIC rural, no que ademais o Concello de Santiago aportaría un orzamento de 30.000 euros.
A proposta número 8 é tamén unha proposta da Concelleira de Promoción Económica dun convenio nominativo do Concello de Santiago con Cogami para levar a cabo un proxecto de actividades para persoas con diversidade funcional. Este convenio ten unha achega municipal do Concello de 15.000 euros. E as propostas número 9 e número 10 das urxencias son inicios de expedientes por incumprimento de contrato de suministros de uniformes para a Policía Local. No contrato de suministros de uniformes para a Policía Local, en dos lotes existe un incumprimento do contrato, en concreto no lote A, que son prendas de confección a medida, e no lote D, que eran prendas para a auga, no sentido de que levan varios meses de retraso na entrega dese suministro. E con isto remataríamos a de acción de contas dos asuntos aprobados hoxe en Xunta de Goberno. Tendes algunha pregunta? Sobre a pasarela de Pontiñas, que prazo de execución ou procesos de licitación? Sí, con isto iníciase a licitación. Normalmente as licitacións, se non xorden imprevistos por obras deste importe, teñen un período estimado de 3 meses, 2 meses e medio, 3 meses, ata a súa adxudicación, e despois esta obra en concreto ten un período de execución de 3 meses, que é compatible con período escolar. Pódese facer durante o período escolar, non como moitas outras obras que ás veces se fan en instalacións deportivas ou en centros educativos que teñen que esperar a período non lectivo. Por que non se abordou antes? Estes días víamos o tema dos planes previstos e a urgencia. Bueno, non se abordou antes, pois porque ás veces surden imprevistos administrativos que fan que determinadas tramitacións pois sexan máis lentas do que a todos nos gustaría, non? Por parte do Concello pedimos desculpas aos pais e ás nais e á AMPA polo retraso, pola demora, porque sabemos que esta é unha demanda histórica do centro, xa non destes 3 anos, senón de fai máis dunha década, e pedimos desculpas por esa demora, porque tamén a nos houbera gustado iniciar este procedimento antes, non? Agora está en marcha e esperemos que nos próximos meses teñamos esa demanda da comunidade educativa resolta. Así desde Compostaxe, esas decillas xa están decididas as localizacións? Non están de momento decididas as localizacións, non. Serán en diferentes puntos da cidade, pero de momento non temos as localizacións definitivas. O aparcadoiro da Avenida de Ferrol, coa recepción, cando calculades que empezará a estar operativo? O que se aprobou hoxe foi o inicio de recepción. Dende que se aproba o inicio de recepción, no caso de que todo estea correcto e que non se detecten defectos na obra, tardase unhas semanas en aprobar a recepción de forma definitiva, non? O aparcadoiro de Ferrol, da Avenida de Ferrol, farase unha encomenda de xestión tamén a TUSA, a empresa de transporte municipal que xestiona os aparcadoiros municipais, co obxectivo tamén de que o aparcadoiro teña un sistema, como comentou o concelleiro de Espazos Cidadás, un sistema de rotación, que é unha demanda dos veciños da zona. Será entón de pago un tempo? Non, o que se buscará será mecanismos de bonificacións durante un tempo determinado e tamén outro mecanismo de pago, pero similar a ahora, quero dicir, sería como ahora, con bonificacións para os residentes e para os veciños da zona. Hai unha pregunta máis? Pode ser o xerme toda a extensión da obra Gatos?
Nós non temos intención de ampliar as zonas da hora. Sí que é certo que neste caso en concreto é unha demanda dos propios veciños da zona, non? Que tamén o aparcadoiro fíxose a través dunha demanda deles, que preferían que houbera algún tipo de sistema rotatorio a través de parquímetros que permitira que houbese movimento e que non estivesen pois os vehículos aparcados de forma continua no aparcadoiro, tamén para facilitar pois o movimento e o transporte cara aos comercios e cara á zona, non? É unha excepción que se faría por petición veciñal, non hai en marcha nin previsto ampliar a zona da hora a outros ámbitos da cidade nos que agora mesmo non estea implantada. Hai agora esas semanas a recepción, despois haberá que instalar. Farás unha encomenda, os pasos serán que farás unha encomenda de xestión a TUSA, ampliando o que xa ten para xestionar a hora da cidade. Será a TUSA quen implante pois un parquímetro do sistema necesario para que se faga efectivo ese sistema rotatorio. Esperamos que non sexa moito tempo o que tarde esa comenda de xestión. De todas formas, como decía, a recepción da obra xa de por sí ten un trámite de semanas ata que é definitiva. Será co mesmo prezo da hora ao centro? Pois ata aí non sei, habería que revisar a ordenanza, non sei como se vai a contemplar de momento. Cando aprobemos en Xunta de Gobernos a encomenda de xestión a TUSA, aí irán os detalles. De todas formas, agora ten unha ordenanza municipal e terá que asustarse ao que indique esa ordenanza municipal. Alguna preguntiña máis? Bueno, pois moitas gracias a todos. Que teñades unha boa fin de semana.